queríamos poñer en evidencia o que xa denunciábamos hai agora prácticamente 2 meses. Unha situación que lonxe de mellorar o que se fai é agravar nestas últimas datas, é dicir, falábamos do que eran os precios que estaban percibindo os gandeiros do noso país de Galicia, que prácticamente se manteñen invariables. Seguimos con ese diferencial con respecto a Asturias inexplicable e sin que ninguna administración tome cartas no asunto ni pone encima da mesa posibilidades de que se vaya cortando ese desfase, esa diferencia de precios entre Asturias e Galicia, porque a única diferencia que hai é atravesar unha ponte que une Ribadeo con Vegadeo e automáticamente eso fai que un gandeiro asturiano cobre 3 céntimos máis que un gandeiro galego, e por lo tanto unha das cuestións, digo, que é difícil de explicar, e esa pasividade por parte da nosa administración autonómica con respecto a esa cuestión. Outro diferencial que seguimos mantendo, que é con respecto ao precio medio que se percibe dentro do Estado español, que é de 1,1 céntimo con respecto aos produtores de leite galegos, e, por lo tanto, seguimos en eses precios que está na nosa comunidade autónoma nos 0,327 de media, volvo a repetir, por litro de leite en explotación. Pola contra, os costes de producción siguen incrementándose, é dicir, hai tres factores que hacen, que fan que o coste de producción dun litro de leite en Galicia se dispare especialmente. En primer lugar, no referente a alimentación de ganado, a subida no que son os piensos, o coste se incrementa en un 24,2% dos precios que estaban pagando por un kilo de pienso en abril do ano 2020 con respecto a abril do ano 2021. Na luz, de verdad que se incrementa de forma espectacular. No primeiro trimestre do ano 2021 se incrementa en un 36% o coste da luz en unha explotación. A man de obra, que sigue mantendo en esa misma línea de incremento de costes con respecto de 19, 90, fruto da subida do salario mínimo interprofesional, e eso fai que si hai 2 meses estábamos cifrando en un coste maior de 1,5 céntimos con respecto ao ano anterior o coste de producir un litro de leite, hoxe, 2 meses despois, estamos prácticamente en 2 céntimos por cada litro de leite que se produce. Como decía, todo isto ante a pasividade das propias administracións, fundamentalmente porque a Xunta de Galicia ten capacidade de actuar e de poner en riba da mesa ou de utilizar ou arbitrarse, utilizar, ser mediadores en todo este proceso, pero sobre todo o Ministerio de Agricultura, que ten e é conocedor de todos os datos que se transmiten desde todos os labores da cadena e que a través da Axencia da AICA, fundamentalmente, e dos resortes que ten o propio Ministerio, pues pode activar o que é a súa propia legislación, a lei de cadena, donde, como sabedes, pues, ningún eslabón de cadena pode estar percibindo un precio inferior ao coste que lle custa producir ese produto. Por lo tanto, se está producindo unha situación anómala e non se está actuando por parte de ninguna das dúas administracións. As industrias, a pesar de que teñen introducen la cláusula de que se cubren os costes de producción co precio que se paga e cos incrementos que houve, siguen sin repercutir, e non temos capacidade de que se repercute esa subida de costes de producción no precio que finalmente cobraba o produtor, e por tanto estamos en unha situación de incrementos de costes considerables e a industria mantendo artificialmente unha situación de precios por debajo de lo que debería estar pagando. Además, colisiona o mensaxe que están a trasladar as industrias lácteas, de que a eles tamén están tendo problemas coa distribución, con a realidade do que é a presentación de contas, de balance de resultados das principales industrias lácteas deste país. A semana pasada, e en un proceso, además, en un clima de preocupación, de intranquilidad, de denuncias constantes por parte dos gandeiros de todo o sector produtor, alguna industria como clase permitía trasladar públicamente que ten os resultados máis abultados, os mellores resultados dos últimos anos. Por lo tanto, parece casi un insulto á intelixencia que está sucedendo isto neste país cando o sector produtor está sufrindo a crisis máis grave dos últimos 20 anos. Levamos, ademais, en torno a 5 ou 6 anos, donde os precios de venta público na propia distribución se mantenen invariables, non se produce
ningún tipo de incremento e nos entendemos que este é o momento de que se tomen cartas no asunto, de que se produce, que se empecen a producir cambios e que se produzca un incremento nos precios de venta de leite nos lineais e que ese incremento se repercuta nos productores. Sabemos e somos conscientes que nos van a utilizar de palancas industrias para incrementar todavía máis a conta de resultados, pero desde logo non o que necesitamos é que de unha vez por todas se poñan en marcha ese tipo de mecanismos para paliar esta situación, para de unha vez amortiguar esta crisis que están sufrindo o sector produto. Queremos poner en evidencia, además, unha realidade que estamos sufrindo, xa, ou que arrastrando en estes últimos anos, que son impagos. E queremos poner en evidencia a distinto comportamiento das distintas industrias con respecto a esta situación. Hai uns anos, alguna industria utilizou un resorte legal para evitar pagar o último mes cando un gandeiro anunciaba que se marchaba dunha empresa, que deixaba de entregar leite a esa empresa, utilizaba o que era a retención do último mes do pago, e nos contratos, as relacións contractuales que se firmaban en aquel entonces tiñan unha cláusula de sumisión a arbitraxe que facía que aqueles gandeiros, ou cando surgira unha diferencia de interpretación no contrato que había firmado, antes de presentar a demanda judicial, o que habría que facer era presentar unha reclamación na Corte Española de Arbitraxe. Esa cláusula utilizaron determinadas industrias para non pagar ese último mes, sendo moi conscientes que iba a significar un aplazamento temporal ou a imposibilidad por parte dos gandeiros de utilizar o arbitraxe, porque sale moi caro e en algúns casos costaba demais presentar a solicitude de arbitraxe na Corte Española de Arbitraxe que a propia cantidad que querían reclamar. Sendo as industrias conscientes desa situación, o que fixeron algunhas delas, moi puntuales, tamén é certo, foi utilizar ese resorte para aparecer esos pagos. Queremos poñer en evidencia a diferencia na realidade que temos hoxe en día. Onte queremos poñer en valor o acordo que prácticamente temos acordado, vai en moi boa fin e desde logo entendemos que hai boa intencionalidade por parte de CLEA, por parte de CLEA Industrias Lácteas SL, que tiñamos unha situación con eles de diferencia e que está prácticamente desbloqueado e prácticamente arranxado o marxen do tema de arbitraxe judicial e, polo tanto, queremos poner en evidencia a boa sintonía, colaboración e ánimo de solucionar o problema e iso contrastado con outras industrias que levábamos tempo discutindo con elas, que é logística alimentaria do Outeiro de Rei, que sigue mantendo esta situación con 11 gandeiros, que seguimos con esa situación de ter que acudir ao arbitraxe, a pesar que en algún caso lle vai a costar máis acudir ao arbitraxe que a propia deuda que teñe, e vamos a impulsar desde a organización a posibilidad, a facilidade para que as persoas podan utilizar a vía do arbitraxe. É dicir, non vamos a permitir que determinadas industrias se rían dos productores porque son conscientes que les costa máis reclamar que o importe que teñen. Por lo tanto, anunciamos, primeiro, que vamos a entrar a combatir en concreto con logística alimentaria pola vía judicial, pero tamén pola vía da movilización. É dicir, se non se arregla nas próximas semanas, se non empeza a haber solucións, vamos a empezar a convocar movilizacións diante da industria e empezar a trasladar públicamente que non se pode permitir baixo ningún concepto este tipo de comportamentos por parte de ninguna industria. E ademais vamos a utilizar outro resorte, outra cuestión que vamos a poñer arriba da mesa, que estamos trasladando ao propio goberno autonómico para que se active unha modificación legislativa no mesmo sentido que se un gandeiro non pode solicitar subvencións se non está ao corriente dos seus pagos coa Seguridade Social e con Facenda, que as industrias lácteas non podan percibir unha subvención en tanto en cuanto non teña liquidado as deudas que teñan demostrables ou que se cree un rexistro para que, mentras non se le pague os gandeiros, se le reteña as subvencións que estean pendientes. É unha vergonza que se poda estar dando cartos públicos a determinadas industrias lácteas e que, despois, estas mesmas industrias teñan un reguero de impagos ao longo de toda a xeografía. Por tanto, anunciar as movilizacións en caso de que non haxe solución diante de logística alimentaria nas próximas semanas, anunciarvos tamén que vamos a iniciar unha senda de contactos
ca distribución a efectos de intentar conseguir que se acaden resultados a corto plazo e que se repercuta esa subida que poda haber nos lineais cos produtores deste país, e a partir de aquí pues, vamos a iniciar outro camiño, porque desde logo é insostenible a situación que temos en riba da mesa neste momento. Eu creo que chegou o momento de decir basta xa, chegou o momento de que os gandeiros digamos, hasta aquí se pode chegar, e polo tanto tamén chegou o momento de que varios eslabóns que interveñen na cadea e tamén a administración digan claramente de que lado está. En primeiro lugar, a administración debe decidir de que lado está, debe deixar de facer máis leis, de máis normas, máis códigos de boas prácticas, e cando chega a hora de aplicálos, mirar para outro lado. Temos encima da mesa a lei de cadea, que custoulle ao sector produtor sacala, porque isto non, non saliu por ciencia divina, nin da mente de ningún político, senón que saliu de presión do sector a través das diferentes movilizacións dos últimos anos, e conseguiuse poñer nesa lei que non se podía pagar por debaixo do que costa producir, neste caso, o leite, non? Bueno, pois, eso está aí, xa está posto, non fai falta inventar novas leis, solo fai falta que alguén, neste caso as administracións, o Ministerio e a Xunta de Galicia, pois, fagan que se cumpla. Acabamos de ver nos últimos meses a renovación dos contratos de todas as industrias, prácticamente todas as industrias, cos gandeiros, donde están obligados a poñer esa cláusula de que teñen cubrir os costes de producción. Sin embargo, todos sabemos cal é a realidade, non? A máis, despois dos datos que aquí se deron, que son datos objetivos, públicos, do forte incremento dos costes de producción que están a sufrir as nosas explotacións, a día de hoxe, un número importante destas explotacións están por debaixo destes costes. Como decimos nós, o propio Ministerio está elaborando no Observatorio da Cadea, pois, bueno, pois fálase do entorno dos 36 céntimos de medio de costes de producción, bueno, pois o precio medio de Galicia, tamén se dicía aquí, 32,7, 32,9, pois evidentemente está moi por debaixo dese coste, non? Polo tanto, a administración, como decía, ten que deixar claro de que lado está. Se está do lado de quen da industria que destruye o sector, que impón contratos, contratos non negociados, se quere seguir permitindo esa diferencia de Galicia con o resto de comunidades de 2, 3 céntimos. Non olvidemos que cando hai problemas nos costes de producción, como este caso de incremento dos costes de producción, evidentemente, os produtores galegos, pois temos unha presión añadida porque partimos dun precio máis baixo, polo tanto, evidentemente, con ese diferencial de 2, 3 céntimos, pois saltamos antes polos aires, non? Pois estando ao lado desa industria ou estando ao lado dos produtores, que con o noso esforzo mantemos o rural vivo, somos xestores do territorio, xestores evitando incendios, fixando CO2, producindo produtos de máis alta calidade da Unión Europea, polo tanto, a industria ou a administración ten que dar un paso nese sentido, e non nos valen máis compromisos. Ten que actuar xa, como decimos, as leis xa están aí, teñen que facer cumplilas, e facelas cumplir trátase de, cos datos que xa ten, non inventar novas cousas, pois eses contratos que a día de hoxe están asinados con moitas industrias, non con todas, pero que a gran maioría serían ilegais, non? Por outro lado, a industria tamén ten que decir de que lado está, ten que decir o que quere facer, se seguir facendo caixa, uns aniños máis, que sigan desaparecendo do entorno de 1000 explotacións en España ao ano, unha vez que pasen uns aniños máis. Bueno, aquí en Galicia estamos no entorno de 7000, se seguimos nesta dinámica, pois pronto van ter outro problema añadido eles, que é non ter produtores aos que lle recoller, non? Ou queren chegar a acordos cos produtores para que todos poidamos vivir dignamente, facendo un reparto xusto do precio do leite, do diferencial que queda despois da distribución, non? Bueno, estamos traballando nun informe que publicaremos en breve, donde temos un diferencial dun productor medio de Galicia estando nunha industria a estar noutra, dun diferencial de máis de 10.000 euros. Tanto de estar nunha industria, non falamos de industrias pequenas nin de primeiros compradores, senón de industrias das máis grandes de Galicia, das que máis recollen,
pois precisamente algunha delas é as que menos paga. E, frente a estar noutra, noutra industria das que máis paga, podemos falar de leite, podemos falar de entrepinares, podemos falar das que máis están pagando a día de hoxe, pois o diferencial é de 10.000 euros, nun produtor medio, non estamos falando dun produtor grande, nin de calidades, senón das calidades medias de Galicia. Non? Polo tanto, esa é a realidade, a vamos facer público en breve. Por outro lado, tamén se comentaba aquí, o tema da distribución. A distribución ten que deixar de usar o leite como produto reclamo, ten que deixar de enganar ao produtor, ao consumidor, perdón, o consumidor non pode seguir creéndose que é posible ter un produto desa calidade a ese precio. É dicir, engana o consumidor porque ao lado dese produto pon outros produtos con marxe moi importante, produtos procesados nos que ten máis interés a distribución, non? A distribución non pode ter seguir tendo o sector lácteo galego de rehén cos precios de aí, mantendo os precios artificialmente dende fai moitos anos e, polo tanto, é imposible manter perdón, ese precio de venta durante máis tempo, non? E, ao mesmo tempo, facéndolle creer ao consumidor que este é un produto sostible e que son distribucións que respetan o medio e tal, porque esa presión que eles fan sobre ese leite non lle transmiten á industria, senón que a transmiten directamente aos produtores. Por último, tamén ten que dicir moito nesto, é o consumidor. O consumidor ten que decidir, é o último, ten que decidir se lle compra o leite a estas industrias que explotan os produtores, que nos impoñen precios e que viven do sudor dos produtores ou de outras industrias que si negocian e que queren manter o rural vivo. Por lo tanto, como decía Félix, vamos a iniciar esa campaña coa distribución e, en función deso, pois se van tomar medidas de acción nos próximos días. Nada máis a diferencia que hai entre a actitud que mantén CLEA nestes momentos e a actitude que mantén Logística. É dicir, o de CLEA o ponía en positivo, no sentido de que nós, en CLEA en concreto, temos 9 gandeiros que arrastraban problemas nos últimos anos, non? De pago, fundamentalmente, polo cambio. E poníamos en evidencia, poníamos en riba da mesa a boa vontade e eu creo que podo trasladar que a corto plazo vai haber un acordo, que ademais se vai a plasmar un acordo judicial e se van a resolver os pagos e se van a facer os pagos do 100% da deuda que existe nestes momentos con os gandeiros nos que nos estamos, algún xa no xulgado e outros pendientes, todavía non están presentadas as demandas no xulgado. Por tanto, con CLEA hai unha actitude en este momento favorable ao acordo. É dicir, se van a facer os pagos e se van, en algún caso, a aplazar, pero se vai a facer mensualmente o pago da deuda, dependendo das cuantías. Non te vou anticipar máis, porque, é dicir, hasta que este completamente cerrado, pero que sí queríamos poner en riba da mesa de que por primeira vez podemos decir que hai unha boa sintonía para chegar a un acordo definitivo cos impagos que nos estamos levando aquí. É dicir, os que temos nos servizos jurídicos. E, por tanto, en ese sentido, trasladar en positivo a solución a ese problema. Non podemos decir o mismo de Logística. Con Logística temos, nestes momentos, 11 gandeiros, máis de 100.000 euros de pendientes de cobro que utilizaron. Sabes que no seu día había, que foi algo que conseguimos nas negociacións con todas as industrias, retirar de todos os contratos, que era unha cláusula de sumisión ao arbitraxe. É dicir, en caso de que hubiese diferencias de interpretación ou diferencias en canto o cobro que se tiña que haber entre o gandeiro e a industria, conseguimos retirar esa cláusula de sumisión ao arbitraxe que estaba en todos os contratos. Ahora ven, hai conciliación ou enlaco directamente pola vía judicial, porque a Corte Española de Arbitraxe exige unhas tasas que son dunha cuantía considerable. É dicir, antes de presentar xa a denuncia na Corte de Arbitraxe, tens que facer o ingreso de 1.000 euros e a outra parte, a quen denuncias, ten que ingresar outros 1.000 euros.
Que sucede? Que se outra parte non pones cartos, vas a ter que anticiparte todo. Máis os cortes de árbitro, máis... É dicir, que se tes unha reclamación de 2 ou 3 mil euros, o coste de ir á Corte Española de Arbitraxe é superior ao que ti estás reclamando. Por iso fai en moitos casos inviable e por iso fai que moitos gandeiros ni siquiera reclamen ou que se fora directamente ao xuzgado e que se presentara unha declinatoria de xurisdición e que o xuzgado dixera que non era competente para resolver se previamente non se iba ao arbitraxe. Esa é a situación que temos. É dicir, hubo industrias, como foi o caso de logística, que utilizou un resorte legal porque efectivamente pode utilizar a cláusula de sumisión ao arbitraxe, non pagar o último mes desde cando o gandeiro anunciou que marchaba desa industria, reter eses cartos en base a determinados argumentos, de calidades e demais, non paga eses cartos, e o que ten que facer o gandeiro é ir á Corte de Arbitraxe e reclamar esos cartos. Algo que fai que sea inviable. Con CLEA chegamos a un acordo para evitar esa situación, e con logística seguimos nesa mesma situación anos despois, e, por lo tanto, que nos queda? Son o resorte legal, vamos a ir á Corte de Arbitraxe, vamos a asumir costes para que a industria non se vaya de rositas en este proceso, e, por lo tanto, vamos a ir á Corte Española de Arbitraxe e vamos a anunciar movilizacións porque nos parece tremendamente injusto que se utilice un resorte legal para retrasar pagos injustificadamente.